A Ciga de Ourense anunciou hoxe a convocatoria dunha manifestación para o vindeiro mércores 17 de xullo ás 8 da tarde, coa que se dará inicio a unha campaña de sensibilización e denuncia sobre a dramática situación socioeconómica e laboral que atravesa unha provincia que esmorece. Con este panorama só caben dúas cousas: ou se dá un golpe na mesa ou nos metemos debaixo dela e ocultámonos para intentar que pase o temporal. Entonces, nos acordamos convocar para o día 17 unha manifestación que saldrá ás 8 da tarde da Casa de Chocolate e que rematará diante do Concello de Ourense, na Praza Maior, pasando pola subdelegación do Goberno, de alguna forma para implicar así as tres administracións, a autonómica, a do Estado e a local. Nos exiximos das administracións públicas e dos gobernos, tanto do Estado como da Xunta, como das propias administracións locais da provincia de Ourense, unha implicación máis alá da fotografía ou máis alá de quedar ben. É dicir, realmente, ou se aposta en serio por esta provincia, ou se fai un plan de futuro, ou realmente o futuro vai ser o que menos teñamos na provincia de Ourense. Este é o comezo desta campaña, e desde logo non pensemos que se vai acabar o 17 de xullo. É dicir, haberá que seguir continuando, haberá que seguir petando na mesa e haberá que seguir mobilizando para incrementar a conciencia social.